A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou esta mañá un conxunto de 7 acordos que mobilizan 652.000 euros, dos que 610.000 se destinan directamente á cooperación con concellos e 42.000 a apoiar entidades culturais e deportivas da provincia. Dentro da cooperación con concellos, hoxe toca resaltar un dos aspectos que dende a Diputación estamos cuidando especialmente, en os que estamos actuando, que é toda a política deportiva, neste caso a política de infraestructuras deportivas, concretamente a construcción de campos de fútbol e polideportivos. Así, hoxe ratificamos 3 convenios de colaboración cos concellos de Cenlle, de Viana do Bolo e de Vilamarín, que supoñen impulsar definitivamente varias instalacións deportivas. Tamén se lle concede unha subvención ao Concello de Nogueira de Ramuín de preto de 100.000 euros, 95.200 euros para unha obra de beirarrúas e soterramento de redes na travesía de San Miguel, e tamén ao Concello da Peroxa unha subvención de 15.000 euros para a creación dunha praza pública en Pousada. En definitiva, estos foron os acordos máis importantes. O presidente da Deputación, Luís Menor, subliñou que estes acordos reforzan o obxectivo estratéxico do mandato, apoiar os concellos con proxectos reais que melloran a calidade de vida da veciñanza, con especial atención ao deporte, aos espazos públicos e ás infraestructuras municipais.